chámome Cristina, son a nai de Bruno de Quinto e vou ler unha poesía que se titula Antón e a súa voz. Imos a ler. Antón non podía estar contento porque non tiña instrumento. A pitusa semifusa un día topou e dixolle a Antón que prestase atención. Non esteas triste, Antón, que ti tes a túa voz e con ela cantarás unha linda canción. Todos nós temos voz. Levamos o instrumento en riba do peito. Antón, meu Antoniño, emprega a túa voz e canta unha canción que me alegre o corazón. Antón, querido Antón, nós contigo imos cantar, que para iso temos voz e que ben o imos pasar.